Neste vídeo imos a falar sobre como se sitúan as crianzas ante a relación parental nun contexto de violencia de xénero. En primeiro lugar, debemos ter en conta que as diferentes posicións que poden asumir as crianzas e que se describirán a continuación non son posicións estáticas, senón que poden cambiar segundo a situación no fogar ou as circunstancias familiares ou a evolución das crianzas. Falaremos de 6 tipos de posicionamento. O primeiro deles é cando as crianzas consideran a violencia como unha conduta normalizada. Estas crianzas viven nun entorno onde este tipo de violencias está legitimado, normalizado e, por tanto, non viven a violencia como algo problemático. Teñen incorporado como normais uns patróns de relación coa muller basados na dominación e no sometemento. Por tanto, consideran que non sucede nada, que é algo natural. Como axudar as crianzas? Ben, temos que promover, de xeito gradual, dunha maneira indirecta, un cuestionamento das súas crenzas e dese modo de relación. E o debemos facer dende o respecto e evitando a confrontación directa. Unha segunda posición que poderían asumir é cando as crianzas negan a existencia da violencia. Neste caso falamos dun mecanismo de defensa que emprega a crianza ante unha situación que vivencia como moi dolorosa e que lle resulta imposible aceptala. Estamos falando dunha reacción inconsciente. Que podemos facer? Ben, en primeiro lugar, non preguntarlle directamente sobre a violencia, xa que é moi probable que reaccione con rexeitamento. Tamén debemos respectar o seu ritmo e axudarlles a procesar o medo que poden estar sentindo. A diferencia entre estes dous posicionamentos é que no primeiro si van falar da violencia, mentres que no segundo non. Unha terceira posición que poderían asumir as crianzas sería cando as crianzas se sinten responsables da violencia. É dicir, creen que son as causantes ou detonantes do episodio violento. Sin el ou ela non habería violencia. O sentimento predominante é a culpabilidade. O pai e a nai son vós e el ou ela é o problema. Por tanto, temos que axudar a estas crianzas a que verbalicen esa emoción de culpa, que verbalicen tamén porque están convencidas de que son as responsables do que sucede, e trasladarlles que a resposta violenta do adulto é independente do que fagan, que non depende delas. Un cuarto posicionamento sería cando as crianzas están trianguladas. A que nos referimos con que están trianguladas? Ben, nos referimos a cando as crianzas non toman partido nin por a nai nin por o pai. Ben sexa porque teñen un bo vínculo tanto co pai como coa nai, ou ben porque experimentan un conflito de lealdades. É dicir, sinten que se escollen ao seu pai ou a súa nai, traizoan a outra parte. Esta é unha situación paradóxica, xa que fagan o que fagan, saen perdendo. Son crianzas utilizadas como mensaxeiras ou intermediarias e que se sinten responsables de tratar de influir nos seus pais e nas súas nais para tentar evitar os episodios violentos. Creen que a resolución do conflicto é responsabilidade súa. Por tanto, van repartir a súa atención entre as dúas partes para tratar de resolver a situación. Isto as leva a estar nun estado de alerta permanente e tamén a ter un alto grado de autoexixencia, é dicir, estar pendentes de todo o que sucede ao seu redor por se está nas súas mans resolver o problema. Trátase de crianzas moi adultizadas. Que podemos facer neste caso? Ben, é fundamental que a crianza recupere o seu papel como neno, como a nena ou como adolescente. É dicir, os adultos debemos resituarnos como a quen tomamos as decisións e así nos deben percibir. E que ese neno ou esa nena se centre no propio da súa idade e que non asuma funcións ou roles que non lle corresponden. Outro dos posicionamentos sería cando as crianzas se sitúan á beira da nai. Neste caso, realizan unha elección sobre quen queren estar. E ao mesmo tempo poden colocarse en dúas posicións diferentes. Ou ben diante da nai
ou ben detrás da nai. No caso de cando se sitúan diante da nai, o fan como un escudo co obxectivo de protexer a súa nai. É certo que tamén poden reproducir condutas violentas hacia a nai, pero estas están relacionadas coa impotencia que experimentan polo sentimento de desprotección que están vivindo. Xa na adolescencia poden aparecer queixas, reproches en relación a por que non foron protexidos ou protexidas. O vínculo coas nais é moi forte e os límites entre nai e fillo ou filla é difuso, converténdose as crianzas en confidentes do malestar da nai, é dicir, da súa angustia, da ansiedade experimentada, etc. Como podemos axudar as crianzas neste caso? Bueno, é fundamental romper esa relación fusionada coa nai, fomentando unha autonomía aceitada á súa idade e como persoas independentes da nai. Cando se sitúan detrás da nai, neste caso falamos de crianzas que se senten totalmente indefensas, con medo, nunha situación de desamparo, a pesares dos esforzos da nai por protexelas. Teñen medo ben porque son o obxecto directo das agresións ou polos sentimentos que lle provoca a violencia vivida. Soe haber reproches ás súas nais por aguantar a situación. Neste caso é fundamental proporcionarlles seguridade dende o noso papel de figura adulta e protectora. Por último, outro dos posicionamentos sería cando as crianzas se sitúan á beira do pai. Neste caso, tamén realizarían unha elección que sería ao lado do pai. O vínculo coa nai está moi danado, como consecuencia da relación de violencia vivida. Soen ser nais desautorizadas e que teñen a etiqueta de locas ou histéricas. Pero, por que se posicionan do lado do pai? Ben, por motivos diversos. Un dos máis frecuentes é porque lles dá mágoa e o consideran unha vítima. É dicir, o pai tivo que irse da casa, acabou no cárcere, está vivindo só, etc. Outro dos motivos pode ser porque si se posicionan á beira da nai, corren o risco de converterse tamén en vítimas e iso lles dá medo. Noutras ocasións, o fan para compensar que outro irmán ou outra irmá está posicionado ou posicionada á beira da nai. E tamén pode ser porque teñen interiorizado o discurso do pai. Que podemos facer nestes casos? Ben, deben ter unha visión realista, tanto da nai como a do pai. Unha das situacións máis habituais que se dan é cando volven de estar uns días co pai. Veñen alterados, desafiantes, dicindo que ela non manda, que non a queren, etc. Temos que ser conscientes que estas verbas están mediatizadas polo que escoitaron ou lle dixeron durante as visitas. E non debemos buscar o enfrentamento para evitar unha escalada e perder o control da situación. Podemos pospoñer esa conversa para máis tarde e porlle nome á emoción que está sentindo a crianza, trasladándolle que estamos ao seu carón para axudala e protexela. É moi importante que nos convertamos nun modelo de control das emocións, que a pesares de sentirnos disgustados por eses comentarios si podemos conter o noso malestar. Por tanto, debemos evitar entrar en discusións, evitar unha posible escalada, non interrogar, non bombardear con preguntas, aínda que teñamos medo de perder o noso fillo ou filla tanto no plano afectivo como legalmente. É dicir, coa mellor das intencións podemos generar bastante ansiedade nas crianzas. Tamén debemos evitar facer comentarios despectivos, insultos sobre o pai ou, por exemplo, chamar ao pai para pedirlles explicacións. Ben, a modo de resumo, as crianzas, por tanto, van oscilar entre admitir ou negar a violencia e entre a lealdade hacia a nai ou o pai. Por tanto, van a afrontar a violencia de diferentes maneiras. Ou ben van a afrontar como a un segredo, é dicir, negando a súa existencia ou como se esta non sucedera, como un conflito de lealdades, é dicir, aceptan a violencia pero non queren posicionarse,
con medo e terror, identificándose neste caso coa nai, ou ben asumindo o modelo violento. É dicir, son conscientes da violencia, pero se identifican co agresor, como unha forma de protexerse ante a posibilidade de que a violencia se estenda tamén hacia eles.